Todas as galiñas, as de toda Galicia e toda España, teñen que estar confinadas desde hoxe mesmo. A medida tómase para evitar a expansión da gripe aviaria e afectanlles tanto ás explotacións como aos galiñeiros de autoconsumo. En Galicia hai máis de 150.000. Visto para a sentenza o xuízo contra o fiscal xeral do Estado, a defensa de Álvaro García Ortiz alega que non hai ningunha proba contra el. O abogado da parella de Díaz Ayuso sostén que a filtración dos seus datos permitiulle ao goberno crear un relato de culpabilidade contra el. O ocio destes tempos ben marcado polas pantallas, pero hai redutos onde a tradición é lei. O tute ou o dominó teñen o seu público e en moitos bares do país aínda cantan as 40. Boas noites. A partir de hoxe, todas as galiñas teñen que estar confinadas. A medida para loitar contra a gripe aviaria era obrigatoria xa nas zonas de especial risco, pero agora esténdese a todas as granxas e a todos os galiñeiros domésticos do país, Xoel. Sí, Pablo, e como mostra do impacto que pode ter esta medida, un dato só en Galicia registrados uns 153.000 galiñeiros de autoconsumo que se suman a todas as granxas avícolas do noso país que dende hoxe van ter que ter as súas galiñas confinadas, pechadas para evitar o seu contacto con aves silvestres que poidan estar contaxiadas por esta enfermidade. Ademais, a proposta do Ministerio de Agricultura inclúe mención tamén a alimentación e a bebida que se debe de suministrar a estes animais e que, por exemplo, a auga deberá de provir de depósitos que non estén en contacto con aves do exterior dese galiñeiro. Entre os síntomas da gripe aviaria está, por exemplo, o descenso na posta ou o descenso no consumo de auga e tamén de alimento. Que facer no caso de considerar que pode haber un caso de gripe aviaria na nosa explotación? Pois o primeiro é evitar o contacto directo con ese animal e chamar ao teléfono 012 onde se deberá de responder as preguntas dun cuestionario para saber se estamos ante un caso positivo de gripe aviaria. Dende medio rural, en calquera caso, chaman a prudencia e a seguir estas medidas adoptadas. Lembran que en Galicia, polo momento, non hai casos de gripe aviaria detectados en explotacións avícolas, pero sí casos puntuais en aves silvestres. O temor pola gripe aviaria agravase en España e o Ministerio de Agricultura ordena o confinamento das aves de cría en todas as granxas do país, tanto as explotacións profesionais como as de autoconsumo. Además del confinamiento, lo que se determina es evitar el contacto tanto con los comederos como bebederos de estas instalaciones para evitar que las aves silvestres efectivamente sean un factor, un vector de contacto. O confinamento que afectaba a 1.200 concellos en toda España e 40 en Galicia esténdese agora a todo o territorio, aínda que na nosa comunidade a situación polo de agora está controlada. Es un modelo pues, que no tiene altísimos riesgos como pueden ser otras zonas centro de Castilla y León o Castilla-La Mancha, incluso Aragón, que son macroexplotaciones demasiado cercanas. Aquí no ocurre eso. Os expertos recomendan evitar o contacto con animais mortos e tamén insisten no control da auga. Dar sempre, pues, rellenar nas casas os bebedeiros con agua de uso doméstica que está, por supuesto, tratada. Os epidemiólogos prevén que a crise aviaria se alongue durante 3 semanas, din que é un virus perigoso para as aves, pero non para as persoas. No que si vai repercutir esta situación, sinalan dende a OCU, e no prezo dos ovos, que seguirá alto. En Galicia hai máis de 3 millóns de galiñas. Só para autoconsumo hai máis de 150.000 galiñeiros en todo o país e polo que pudemos comprobar hoxe están tomando medidas. A este veciño de Castro de Beiro, que ten 14 pitas pro autoconsumo de ovos, a obriga de confinar as aves de curral dende hoxe en todos os concellos galegos, pillouno por sorpresa coas galiñas na leira. Botoas para que coman un pouco de terra, porque para a moelle e para todo vanlle moito mellor, para a digestión. Pero claro, non me enterei que salir hoxe do boi. Dende hoxe ten que pechalas no galiñeiro. Estamos, a partir de hoxe xa quedan confinadas. Ou podería cubrir a zona exterior cunha tea paxareira, como xa fixeron en moitos casos. E tempo que as tiña xa adaptadas de forma que non me entrara ningún animal da calle. Nin paxaros, nin águilas, nin nada. A colocación destas mallas evita o contacto das pitas coas aves silvestres que poidan ter gripe aviaria. É por isto que nas ferreterías do país estes días non dan abasto. Tanta alarma social que hai, pues terei que tapar. Hai que tapar para que non te pase. A ver se tes algo por aí que me podes ensinar. Sí, teño tapado de lado, pero por arriba non lle teño tapado. Entonces, pois viñen aquí á ferretería e levar un par de rollos para taparlle por arriba, para dentro do que cabe
previr que non se infecte o galiñeiro. Nos comercializamos varios tipos, hai unha que é un poquinho máis sinxela, que ven como trenzada, e depois hai outra que é soldada, e é o que se está levando para isto. Ten que ser como dunha moeda de 20 céntimos aproximadamente para que non entre un páxaro pequeno. E de feito hai algún proveedor por aí que sí que está empezando a escasear o tema. En Galicia hai 3,5 millóns de pitas, de momento sen ningún foco de gripe aviaria, pero o incumprimento desta medida preventiva supón sancións. Máis asuntos que nos deixa este xoves. Europa pronúnciase sobre a amnistía. O abogado xeral do Tribunal de Xustiza da Unión Europea avala a lei ao considerar que non choca contra os intereses financeiros da Unión Europea nin cos de antiterrorismo. O informe do abogado non determina a sentenza, pero é unha opinión que o Tribunal ten moi en conta. Segundo o seu informe, a lei pode amnistiar a responsabilidade contable de Carles Puigdemont e sostén que a norma se aprobou nun contexto de reconciliación política e social. Ainda en crónica xudicial, o xuízo contra o fiscal xeral do Estado quedou visto para a sentenza tras os informes finais das partes. A defensa de Álvaro García Ortiz mantén que non hai ningunha proba contra el e denuncia que foi vítima dun xuízo paralelo baseado, di, en conxeturas. O abogado de González Amador sostén que a filtración dos seus datos permitiulle ao goberno crear un relato de delincuente confeso. A defensa de González Amador considera que no xuízo quedou demostrado que o fiscal xeral do Estado prevaricou e que usou a prensa para filtrar información confidencial da parella de Díaz Ayuso, o que lle impuxo unha sentenza popular. Son secretos de un particular que se revelan a la cadena SER como estrategia para sellar institucionalmente por el Ministerio Fiscal el relato de confesión y culpabilidad buscando una cobertura legal, aunque mal diseñada desde el origen. O abogado de González Amador ve acreditado que foi unha estrategia compartida coa Moncloa. Siendo idénticos el relato institucional de confesión y culpabilidad del Ministerio Fiscal y el relato político de delincuente confeso. A Avogacía do Estado, que exerceu a defensa do fiscal xeral, alegou que non hai nada que acredite esa conclusión. No se ha practicado prueba de cargo para afirmar, y esto lo digo con toda la rotundidad, que el señor fiscal general de Estado haya recibido ni una sola instrucción por parte de Presidencia del Gobierno. Tampouco considera a defensa que se presentaran probas para considerar culpable a Álvaro García Ortiz. Esgrimen que a única filtración que quedou acreditada provén do propio González Amador. El señor González Amador inmediatamente lo transmitió al jefe de gabinete de la presidenta de la Comunidad de Madrid. Es la única filtración que tenemos en esta causa debidamente acreditada. ¿Tiene que añadir algo más a lo que se ha dicho por su defensa? O fiscal xeral do Estado declinou facer uso do seu dereito á última palabra. O xuízo quedou visto para a sentenza. No caso Coldo, hoxe durante o xuízo no Tribunal Supremo, unha traballadora do Partido Socialista recoñeceu que lle entregaba cartos en metálico a Coldo, Santos Cerdán ou a quen estes mandaran. Tamén admitiu que non se sentía cómoda guardando cartos en efectivo no caixón da súa mesa. Vamos, no me gusta, pero no me gusta porque no veo lógico. Yo no tengo por qué tener dinero en el cajón que no es mío. Usted, a mí no me pida usted explicaciones. Quiero decir, si es que usted tenía la función, según usted escribe, de recoger dinero del departamento para pagar después ese dinero a las personas que habían solicitado las liquidaciones. Entonces, claro, en algún sitio tendría que tener mientras tanto el dinero, evidentemente, claro. Sí. No Parlamento de Galicia, a luns arranca o debate sobre os presupostos da Xunta para 2026. Ese mesmo día, o Goberno convoca as comunidades a unha reunión para acordar a senda de estabilidade. Paso previo á presentación das contas xerais do Estado. Alfonso Rueda critica que na orde do día non estea a reforma do financiamento autonómico. Será a interventora xeral da Comunidade, Almudena Chacón, a encargada de representar a Galicia no Consello de Política Fiscal e Financeira, porque o conselleiro de Facenda estará a esa hora defendendo os presupostos da Xunta no Parlamento. Alfonso Rueda contrapón a situación de Galicia coa do Estado. Nos estamos na fase final para a aprobación, eles empezan todavía agora e desde logo non se vai reunir o Consello de Política Fiscal e Financiera para o que verdade interesa, que falar do financiamento autonómico. Dende logo, se fora así, pois lógicamente nos plantearíamos outra cousa, pero o que realmente hai que abordar, o que levamos anos pedindo, non o vamos a hacer. Resposta tamén do presidente da Xunta ás críticas de Pedro Sánchez aos servizos públicos galegos na súa comparecencia no Congreso. A Xunta de Galicia está poñendo cantidades a maiores das que corresponderían porque o Goberno Central, é dicir, o Goberno do señor Sánchez, cada vez débelle máis a Galicia en materia de dependencia. Eso sería un exemplo máis
dos moitos que poderíamos poñer. Non dixe unha verdade sobre Galicia, e lamento moitísimo que se acorde de nós para intentar facer dano e non para intentar solucionar problemas. Rueda acusa o presidente do Goberno de usar Galicia para desviar a atención dos seus problemas. Facer a viaxe entre Santiago e a Estrada en 15 minutos está hoxe algo máis cerca. As obras de autovías en peaxes a G59 avanzan e as máquinas xa chegaron á Estrada. Comezaron as obras entre Pontevea e o Rollo, 4 kilómetros de trazado que se prevén rematados para finais de 2028. A Administración, veciños e empresarios coinciden en que esta autovía vai a traer poboación e industria á Estrada e que os traxectos gañarán en seguridade. Frease no Congreso a eliminación de paradas de bus estatais que o Goberno Central pretendía realizar en 22 concellos galegos. Foi tras a aprobación dunha emenda do Partido Popular que non contou co apoio do PSOE nin do BNG. A desaparición destas paradas afectaría a máis de 130.000 galegos que viven no rural. Renfe terá que indemnizar os pasaxeiros que sufran atrasos de máis de 15 minutos. Os usuarios da alta velocidade e longa distancia recibirán a metade do que pagaron polo billete se a demora supera o cuarto de hora e do 100% se é de máis de media hora. A medida aprobouse esta mañá no Congreso a través dunha emenda á Lei de Mobilidade Sostible que saiu adiante cos votos de PP, Junts e Vox. Renfe xa reaccionou, cualifica a medida de populista e critica que non se lle exixa tamén a súa competencia. O Congreso dá luz verde á nova Lei de Mobilidade Sostible, unha exixencia da Unión Europea para unha nova entrega de 10.000 millóns de euros de fondos europeos. Faino despois de incorporar as emendas do Senado, entre elas a recuperación das indemnizacións por atrasos na alta velocidade, introducida polo Partido Popular. La puntualidad, señores, también es un derecho. Durante estos 2 años con el señor Puente al frente del Ministerio, la movilidad ha sido un caos. Han presentado una enmienda para castigar a Renfe, la operadora pública, obligándola a pagar indemnizaciones por retrasos que no exigen a los operadores privados. A emenda saiu adiante cos votos de Junts, que advierte ao Goberno. Els catalans que paguin i callin. I nosaltres per aquí no passarem. No ens farem còmplices d'aquesta situació. I, per tant, la prioritat, si realment volem parlar en sèrio de la millora del transport públic i de la mobilitat sostenible, hauria de ser que aquests serveis funcionin. Con todo, Junts decidiu absterse finalmente na votación para frear o calendario de peche das centrais nucleares. O Goberno recoñece as dificultades da legislatura. Una legislatura compleja, tiene las dificultades que las conoce todo el mundo, pero seguimos avanzando en pos del interés general y del sentido común. E din que seguirán paso a paso avanzando na legislatura. A Unión Europea declara a guerra arancelaria ás mercadorías baratas de plataformas chinesas. Bruxelas, María Calvo. Sí, os envíos de menos de 150 euros non pagan a aranceis, pero agora pagarán desde o primeiro euro. A maior parte destas importacións proceden de plataformas chinesas como Shein, Temu ou AliExpress. A medida entrará en vigor a partir do ano que ven. Con ela, os ministros de Finanzas da Unión queren evitar fraudes e garantir unha competencia xusta co comercio europeo. Esta decisión forma parte dunha reforma das aduanas europeas para fortalecer ese control nas compras en liña fronte á avalancha de produtos baratos asiáticos. Seguimos falando de restricións na aduana, pero neste caso a persoas. As oficinas consulares dos Estados Unidos terán en conta factores como o estado de saúde e o peso a hora de outorgar un visado a quen queira entrar no país. Nova York, Argemino Barro. Así, a Administración Trump aprobou unha directiva para que as oficinas consulares consideren máis a fondo as características de quen pide un visado. Por exemplo, se a persoa ten algunha condición médica, como a diabetes, a depresión, a ansiedade ou a obesidade, e tamén cales son as súas circunstancias financeiras. A idea, segundo expresou a directiva do Departamento de Estado, é limitar o número de estranxeiros que poidan supoñer unha carga para os servizos sociais ou sanitarios de Estados Unidos. Por iso, a partir de agora, os funcionarios consulares poderán pedir máis documentos de saúde ou bancarios antes de conceder un visado. Trátase do último sinal do endurecemento da política migratoria neste segundo mandato de Donald Trump.
En Alemanha, polémica polo modelo de servizo militar aprobado polo goberno de coalición. Ofrece 2.600 euros ao mes por facela mili e, se non se apuntan voluntarios abondos, sorteará entre os mozos do país quen completa as listas de recrutamento. O goberno xermano necesita 80.000 novos soldados para acadar os 260.000 que marca como obxectivo. En Alemanha, o servizo obrigatorio suspendérase no ano 2011. 10 anos dun dos atentados xihadistas máis graves da historia en Europa, o da sala Bataclan, en París, no que perderon a vida 132 persoas. Durante todo o día sucedéronse os actos de homenaxe ás vítimas encabezados polo presidente da República. Emmanuel Macron apelou o espírito de resistencia dos franceses e prometeu que o seu país fará todo o posible por evitar novos atentados. Galicia continúa esta noite e tamén mañá ca alerta amarela activada por fortes ventos e chuvias. Os ríos van xa notando a acumulación de días chovendo. Así comezaba a noite Caldas de Reis. Galicia continúa co plan inungal activado en fase de preemerxencia. Na Ponte Maceira, en Negreira, puidemos ver miradas atentas ao río Tambre. Cando a ferventa non se ve é cando empezamos a mosquearnos, porque xa empeza a subir o nivel, a salir para fora, tapa o muiño, hai risco de que entre no restaurante e nas casas dos veciños tamén. Ante a posibilidade de desbordamento pola acumulación de chuvia, a Policía Local acordoaba as zonas máis sensibles ás enchentes, sen esquecer o risco existente nas pontes pequenas sobre afluentes e regatos. Na provincia de Pontevedra, os controis estiveron alerta en puntos como a Gondomar. Ya se ha inundado 3 veces y bueno, ya tenemos una barrera profesional para no tener que volver a achicar agua. Máis agora estes anos últimos que chove intensamente varios días que realmente cando sai o río, bueno. Semana marcada pola chuvia e o vento que segue traendo Claudia. E, segundo a AEMET, o centro da borrasca afectará o noroeste de Galicia o domingo. 2 persoas faleceron este xoves en Portugal tras inundarse a súa vivenda pola chuvia. Foi na área metropolitana de Lisboa. Os falecidos son unha parella da terceira idade. As precipitacións provocaron nas últimas horas a evacuación de 9 persoas en diferentes localidades do país veciño. Unha nena de 6 anos faleceu esta tarde no incendio dunha vivenda en Granada. Outro menor quedou ferido. Varias persoas deron a voz de alarma ao ver as lapas na planta baixa dunha casa. Os equipos de urxencia non puideron facer nada pola vida da pequena. E atención ao suceso impactante desta mañá no barrio de Caranza, en Ferrol. Vexan e escoiten. Un home fai soa a motoserra para chamar a atención do outro e o segundo ármase cun raño e co que parece un coitelo. Os dous homes intercambiaron ameazas e por momentos parecía que a situación podía acabar nunha pelexa. Logo dese tira e afrouxa, o home que levaba a motoserra marchou do lugar, pero as familias dos implicados saíron á rúa e seguiron calea. Hai polo menos un ferido leve e unha persoa detida. Ourense convértese en referente do deporte inclusivo cos Xogos Nacionais de Fútbol Sala de Special Olympics. Inauguráronse esta tarde. A Xunta destaca o papel do deporte adaptado como elemento de unión nunha sociedade comprometida ca inclusión. A conselleira de Política Social trasladou o compromiso de Galicia ca integración das persoas con discapacidade e o valor de iniciativas como esta. Deportistas de todo o país danse cita durante 4 días nestes Xogos Special Olympics. A Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia obtivo por 7º ano consecutivo o prestixioso indicador Ardán de Empresa Igual en Xénero e tamén por segunda vez seguida o indicador que a recoñece como empresa circular. Seguro que moitos de vostedes recordan os xoguetes que marcaron a súa infancia. Algúns mesmo están dispostos a pagar moitos cartos por recuperalos. A nostalgia dalles unha segunda vida aos xoguetes antigos. Hola, Nancy, bonita, buenos días. Levántate, que se hace tarde. Hai que peitear canas para lembrarse destes anuncios que mantiñan co nariz pegado ao televisor a toda cativada sempre cando chegaba o Nadal, porque daquela era case a única oportunidade de que entrara un xoguete novo na casa. Agardabas por el todo o ano. Los patines, la bicicleta, el escalestre. Bueno, el escalestre, eso era la joya de la corona para Reyes, ¿eh? Os cocheciños que xogábamos polo chao. O primeiro Playmobil, o camión de construción, cos obreros. Marcoume, sí. A verdade é que sí, porque xogaba moitísimo con el. E todos estes recordos afloraron esta mañá en Retromanía, a nova feira que a Área Central organizou para os amantes do coleccionismo de xoguetes, películas e música en formatos que xa de por sí convidan á nostalgia.
Qué bonitas, por Dios, con sus trajecitos. Me encanta. Me encanta, yo estoy encantada. Yo vuelvo a la niñez. Cuando llegué aquí, volví a la niñez. Dije yo, ¡ay! A verdade é que está moi guai volver un poquinho a recordar todo isto, sabes? E que fagan este tipo de eventos, porque é como se te desplazaras un poquinho a tua infancia, eses recordos que parece que quedan moi lesos, pero están aí ao lado. Es nostalgia, es pues eso, el volver a tu niñez, vamos a decir. A la gente le gusta y luego hay mucha gente que pues yo no la podía tener cuando era pequeña porque económicamente en mi casa no se podía y ahora me la compro porque me quiero quitar esa espinita, ¿no? Se son dos que teñen medo dos robots e a inteligencia artificial, hoxe vanse deitar algo máis tranquilos. Isto pasou en Rusia, na estrea mundial dun novo robot dotado de inteligencia artificial e aspecto humano. Xa viña caminando con pouco estilo, pero comeza a perder o equilibrio e van ver que termina por afociñar. Por certo, a música da banda sonora de Rocky non a puxemos nós, a que escolleron eles para presentar o evento. As adegas galegas non deixan de recoller eloxos, sala onde son coñecidas. Desde o Salnés, unha delas acaba de ser recoñecida como unha das mellores do mundo. É a bodega Gran Bazán, a única adega galega que forma parte da listaxe que fai unha prestixiosa plataforma encargada de seleccionar os 100 mellores viñedos do mundo. Es la calidad del servicio no turístico que se ofrece, la calidad de la visita en sí, el conjunto, la calidad del vino y, como no, el viñedo, ¿no? que abriga la bodega. Desde Vilanova de Arousa, o estilo de castelo francés, unha construción revestida de azulexo azul e aires indianos preside o terreo de Tremoedo. Y este primer propietario observó mucha bodega del mundo francés. Vino tan impregnado de esa arquitectura que en su proyecto final lo plasmó. Ao seu arredor esténdense 36 hectáreas de cepas de albariño de onde saen viños como o Acio de Ouro, Gran Bazán, etiqueta ámbar. Tiene totalmente la impregnación del Atlántico cuando lo bebes, esas manzanas verdes, la frescura de las flores blancas, la salinidad. Pero na última distinción da bodega Gran Bazán non só destaca a calidade do viño, tamén se valoran as experiencias que se ofertan arredor do seu albariño referente na denominación de orixe Rías Baixas. Acompañar al cliente es disfrutar de esa arquitectura que ya te llama la atención. Patear el viñedo, tocarlo, explicarlo, sentir la brisa del Atlántico mientras estamos haciendo la visita. Os viños galegos, nesta ocasión desde o Salnés, volven chamar a atención do mundo unha vez máis. Botar a partida despois de comer nos bares é un costume que seguimos mantendo en moitas aldeas e vilas. E tamén nas cidades hai cafés onde os xogadores non faltan á súa cita diaria. Por que matas? Estás dicindo que está Romanov, miña cona. Aquí en Ourense suele xogarse moito dominó, moito. Bueno, en todo Galicia. E depois xogamos o subastao ao acabar, pero solemos berrar bastante, e enfadarnos. Pero bueno, a cousa, para outro día xa pasou todo. Tienes que matar 5. Cando me mataste 4 que había... Camilo, Manuel, Luís e Amancio levan máis de 30 anos xogando xuntos. 35 años hace que jugamos al dominó. Primero jugábamos allí arriba y después vinimos para aquí. Nunca hai unha xogada igual. Nin todos os dominós si son igual. É unha tertulia e un xogo que realmente facémolo a diariamente. E outros grupos xogan as cartas, o tute ou o subastado. E desde as 3:15 da tarde así está o ambiente no Café Azteca de Ourense. 84, no para nosotros. Antes este grupo empezamos a jugar en el Bali, luego nos trasladamos al Bar San Pedro. El Bar San Pedro, por el cambio de horario que cerraba y tal, no nos quedó más remedio que venirnos para aquí y aquí estamos felices y encantados. Da moi bo ambiente, a verdad. Son geniales, son a xente de todos os días. Moitos diles seguramente leven desde que abriron e outros que foron se incorporando e xa ves, todos os días aquí estamos orgullosos de poderlos recibir. E o mellor é o sentido do humor que teñen e aínda que non paran de picarse entre eles, entre xogos e risas pasan a tarde. Aniversario do nacemento de Stevenson, un xenio da literatura e grande aventureiro. A súa obra máis recoñecida é precisamente un clásico de aventuras, A Illa do Tesouro. Estaba unha tarde de chuvia o fillastro de Stevenson debuxando unha illa. Comezaron a xogar, imaxinar
ocorreuselle a historia e decidiu que cada día escribiría un capítulo e pola noite leríanos xuntos toda a familia. Coñecía ben o mar porque navegou moito buscando climas cálidos para aliviar unha enfermidade respiratoria. Tamén é coñecidísima a extraña historia do Dr. Jekyll e Mr. Hyde, moito máis escura. Unha noite tiña un pesadelo, un home transformábase en monstro. Espertou unha muller alarmada polos berros e levou unha rifa porque Stevenson non quería despertar. Para él era unha fonte de inspiración. Por certo, despois diría que foi o peor libro que escribiu. Menos mal, porque é dos máis vendidos da historia. Ata mañá.